Eu ben vin o peixe lereixe na batelada larada, cunha rapeta lereta e aprendendo a pescador. Ai, miñoto, se teu non vexo, ai, cantador. Eu ben vin o peixe lereixe, brila la prata larata, cua barredoura leroula e aprendendo a pescador. Eu ben vin o peixe lereixe nunha enxurrada larada, cun anxerife lerife aprendendo a pescador. Ai, miñoto, se teu non vexo, ai, cantador. Eu ben vin o peixe lereixe, móvelo rabo larabo, cua caniveta lereta e aprendendo a pescador. Bo día a todo mundo, estamos en Radio Loboa e hoxe imos facer unha entrevista a un artista galego cunha traxectoria de máis de 30 anos na música e baile tradicional. É un cantante, bailador, coreógrafo e docente na ETRAD de Vigo, ademais de coordinar a sección de canto e orquestra de folk galega Son de Seu e contar cunha escola de baile tradicional chamada Fiadeiro. En 2021 lanzou o seu primeiro disco en solitario, Peixe, que é unha mestura de tradición galega con sons contemporáneos. A canción Homonimia, elexida a mellor canción do ano nos premios Arritmar. En 2025, Xisco continúa a súa xira da presentación Peixe, ofrecendo concertos en diversas localidades galegas. Estamos falando de Xisco Feijóo. Para coñecelo millor, imoslle facer unhas preguntas sobre o folclore, algunhas características no baile, tamén algúns temas de importancia que están sucedendo en Galicia. Imos alá. Quen foi o ou a que te achegou ao mundo do folclore? Pois en principio foi a miña familia. Meu pai principalmente, que era unha persoa que cantaba moito, gustaballe moito a farria, e as reunións en familiares onde se cantaban despois de xantar, despois da cea, e aí foi a miña verdadeira introducción, miña familia. Onde porías o comezo da eclosión do folclore galego? A que persoas ou grupos llo atribuirías? É unha pregunta ben complexa, porque históricamente a primeira representación que aparece dunha recuperación directa da tradición, unha execución posterior encima dun escenario, pertence aos coros galegos que están desde 1875 en diante. O sea, que estamos falando do século XIX e principios do XX, como Aires da Terra, como a Sociedade Euterpe en Lugo, Cántigas Frores, Cántigas e Garimos, pero despois sí que hubo un boom, despois contra os anos 70 e tantos 80, hubo un boom de recuperación propiamente feita, maiormente feita polos agrupacións folclóricas, as agrupacións de baile e música tradicional. A eclosión que está habendo hoxe en día desa música folclore que se está versionando a outros estilos para poder achegar a xente nova, cando lle pos o inicio? Ui, eso levase facendo xa moitísimos anos. De feito, cando os nosos avós eran novos, gustaballe moito a música xa polifónica, non? Cantada a voces. Foron os primeiros coros galegos os que cantaron a voces, e logo xa se cantaba polas tabernas. Digamos que esa evolución para irse adaptando aos tempos, a música galega sempre foi tendo, máis ou menos. Nos anos 70, grupos como Fuxan os Ventos, o Voces Teibes, Milladoiro, que fixo unha mistura interesantísima, e moitos outros grupos. Hoxe en día estáse a facer algo que non é que sexa diferente ao anterior no fondo, pero si na forma, porque a fusión é con outras cuestións que están máis en boga, como a música electrónica, por exemplo. E isto significa que a nosa música está viva e ten unha capacidade de adaptación brutal e ten unha vida moi longa. Crees que con este folclore adaptado ás novas xeracións se está perdendo a súa esencia?
Non sempre cando existan todas as vertintes. Isto é como se un músico de banda, por poñerte un exemplo, que toca o saxofón, por exemplo, nunha banda, despois toca tamén nun grupo reggae, non? Digamos que é necesario que exista a banda de música e é necesario que exista o grupo de reggae. Pois deste mesmo xeito é necesario que existan estas novas tendencias que nos achegan a tempos máis modernos, pero a versatilidade da nosa música que sea e que faga que tamén os modelos anteriores sigan persistindo e sigan existindo, dende unhas pandereteiras solas facendo a música tradicional máis pura dura hasta algo que ten mistura, como por exemplo no meu disco Peixe, que hai de todo tipo de instrumentos e arranxos armónicos. De onde nace a idea do fiadeiro? A idea do fiadeiro? A que fiadeiro te refires? O fiadeiro agrupación? Sí, a agrupación. Pois mira, o nome está collido de como se lle chaman aquí os bailes. A idea do fiadeiro foi xuntarnos 4 ou 5 persoas e ir primeiro recuperar polas aldeas e todo eso. E logo xuntábamos para practicar aquilo que nos enseñaban. E de aí empezou a xurdir unha agrupación folclórica que hoxendía é potentísima e ten unha escola grandísima. O nome é como se chamaban os bailes aquí nesta zona, na zona da Limia. Sí, sí, sabe, a xente de edad, cando decía hoxe hai un fiadeiro, referíase a ir a fiar liño, a fiar o liño, pero con todo eso tamén lle quedou ese doble significado de ir ao baile, porque onde se xuntaban a fiar liño logo aparecían os mozos e había baile. E era como lle chamaban. De feito, vouche decir unha cantiga. Dice, aunque vou po fiadeiro, non vou por fiar na roca, vou por tocar o pandeiro, que esta noite a min me toca. Ah, vale. Crees que o folclore está unido a falar galego? Está unidísimo. Evidentemente non todo folclore, porque tamén hai que ter en conta unha cousa. A palabra folclore é moi ampla. O folclore non só é música e baile, o folclore tamén é gastronomía, tamén arquitectura, moitísimas vertintes. Pero na súa vertinte de folclore, falando de artes e música tradicional, vai totalmente vencellada. É imposible imaginar o desenvolvemento da nosa actividade dentro do folclore sin que este o idioma galego. As prendas do traxe se chaman en galego, os instrumentos chamanse en galego, as cantigas que están recuperadas o 90% son en galego. E habíase en español? Sí, por unha influencia de que estamos ao pé de España, e viñan novas tendencias con novas músicas e a xente aprendía cousas, pero é inexorable. Para a miña forma de ver é necesario e non se pode dividir para nada. Cal pensas ti que é a razón de que en partes de Galiza se arrastre máis e noutras se levanten os pés a hora de bailar? Claro. Ui, pois eu aí diríache, pola miña experiencia persoal, é unha pregunta que xa trae un pouco de trampa porque a pregunta está presupoñendo que eso de verdade acontece, que en lugares se arrastra máis e que en outros lugares se salta máis, cando realmente non é a miña percepción. A miña percepción sempre foi por persoas ou por lugares, quero decir, en tal lugar sí, bailando un baile que se chama maneo, que ten uns puntos moi arrastrados, pero logo ten nas voltas, no que son os retrousos, ten, vamos, un movimento de pé saltadísimo que é unha cuestión máis de estilo. E logo tamén de persoas. Tu vías unha señora de 92 anos que o facía todo tal cual o do lado, pero arrastrando todo. Tiña 92 anos, pero mirabas a unha persoa de 70 dando uns saltos que aquilo metía medo. Dentro da mesma aldea, dentro do mesmo lugar, existían as dúas vertintes e as dúas versións. Eu refírome máis a diferencia de estilos, pero non a enmarcar que se mova máis nun lado que noutro. Vale. Entón o que dice é que dependendo da idade, dos estilos, de tamén a que persoa yo recollas, influe en si arrastra máis ou levanta máis os pés?
Absolutamente, aínda que sí é certo que insisto no dos estilos. Hai en zonas onde o estilo pode ser un pouquiño máis pausado en certas partes do baile, porque así o pide o paso. Pero tal cual o dixeche tú, non teño nada máis que decir. Perfecto. Vale. Aínda hai persoas ás que se lle poda recoller cantigas? Que tú coñezas, obviamente. Sí, non só as hai e que eu as coñeza, sino que se sigue a facer, un traballo que se segue a facer. Porque hai que contar que a transmisión oral, tal como falei vos hoxe aquí, nesta intervención no IES a Lagoa, Dantela, a tradición pasa de pais a fillos, máis ben de nais a fillas, que é a muller a central. Moita da xente que foi, digamos, a original deixou unha impronta na súa familia brutal. Tú podes ir a calquera casa e topar unha persoa da miña idade, rondando os 50 anos, que dicen: eu recordo estas cancións da miña nai, eu recordo que miña abuela cantábame estas cando era pequeno. Todavía hai moito que se pode recuperar, é moi interesante. O sea que ainda temos traballo por diante. Téndelo, pero xa é cousa vosa, Que futuro albiscas no baile tradicional? Que futuro ves de lonxe? Son moi pouco de falar de futuros inmediatos, porque as cousas poden variar dun momento para outro. De feito, cando era moi noviño e vin bailar a xente de edad, a 50 parellas de xente de 80 anos e tal, dixen: Dios mío, que fortuna teño estar vendo isto, pero que desgracia porque desaparece. E, sin embargo, os anos calaron a boca, porque pasados xa 30 anos desa primeira vez, ou 30 e pico, desa primeira vez que vin iso, agora mesmo hai unha viveza e hai unha, digamos, participación da mocedad en foliadas, en todo, bailando. Que vai ser do futuro? O futuro vai ser o que nós queiramos que sexa, eso seguro. E que nós, cando digo nós incluíndonos a todos. Nós animando, xa coa edad que temos, pero vos participando. Se non está na mocedad, é un futuro oscuro. Se está na mocedad, é un futuro maravilloso. Eu supoño que será un futuro infinito. Noutras zonas de España está sucedendo algo similar ao caso galego en canto á recollida dos bailes, o folclore, o renacemento que estábamos falando antes deste estilo musical? Sí, por suposto, leva tamén anos, pero sen calar tanto na xente nova. Digamos que, por decirlo de unha maneira, van como un pouco uns anos por detrás da nosa evolución. De feito, miran a Galicia e admiran a Galicia, pero hai moita xente recuperando en Castela León, en Andalucía, en lugares onde todavía se pode, porque hai moitos lugares que pola, digamos, masificación das persoas, a urbanización, a propia sociedade fixo que desaparecera casi todo. Pero hai moitos lugares onde hai unha recuperación brutal e empeza a haber unha tendencia de levalo á rúa, que como temos nós, levalo ás foliadas, levalo a tal. Van un pouquiño máis a modo que nós, pero sí. E cousas interesantísimas. Non hai tradición fea, non hai tradición mellor que outra. Solo hai as tradicións e todas son fermosísimas. E a que crees que se debe que en Galiza o baile tradicional se recuperare antes? Bueno, non o baile, as costumes, música, sobre todo a música, se recuperara antes. Teño así como varias opinións. A primeira é un abandono da nosa terra. Cando digamos, por toda a península aparecían infraestructuras no Estado español, infraestructuras de comunicación, esta terra estaba esquecida. Entonces esta terra tardou moito en ter industria, moitísimo, en comparación con un País Vasco ou con o que fora. A industria é un dos elementos de desaparición das tradicións. Sí, porque o que trae modernidade. E o que traer modernidade trae tamén desinhibición e trae que a xente participe das cousas máis modernas porque son máis chic, non? Entonces fan desaparecer aquelas tradicións máis tal. Tamén a industria fai que o sector primario desapareza.
ou si se sigue con grandes producións, non con pequenas producións de cada casa. E todo iso vai desaparecendo. E se tú perdes o contacto coa terra e co sector primario, perdes a tradición e perdes a vecindade e perdes o momento de facer baile, o momento de facer panderetas. Si falamos de grupos, aquí tivemos, é complicada a pregunta, tivemos unha cuestión bastante clara. Antes da entrada da democracia, existía unha entidade, un ente pertencente ao franquismo chamada a sección femenina. E na sección femenina dábanse clases de baile das diferentes lugares de España. Quero dicir, en Cáceres daban do baile cacereño, en Galicia do baile galego, en etcétera, etcétera. Que pasa? Que unha vez que morre Franco e ven a transición, estos grupos quedan mal vistos porque se vinculan a un réximen dictatorial. Donde estaban os grupos folclóricos? Dentro da sección femenina de Franco, de Pilar Primo de Rivera, que era quen os dirixía dentro de Franco. Entonces hai un retroceso e como un rexeite da sociedade. Ser moderno significaba non participar deso, porque ser demócrata significaba rexeitar todo aquilo que traía o franquismo. Pero en Galicia resulta que se lle ocorreu a algunha xente ir polas aldeas a recuperar e trouxeron un novo aire, un novo estilo, vestuarios totalmente diferentes ao que era só o traxe de vermello, etcétera, etcétera. Trouxeron, digamos, como unha nova etapa desvinculada desa anterior que tuvo un éxito brutal, porque a esa sí se tomou como diferenciadora da anterior, como pertencente a esta nova modernidade que nos ocupa. E en Galicia tuvemos moita sorte con eso. Tiveches algunha vez algún tipo de desprezo ou homófobo? Sempre se teñen desprezos homófobos. Outra cousa é como os asuma. Quero dicir, eu son unha persoa que sen soberbia ningunha falo galego porque decidín falar galego. Se algunha persoa quere despreciar, non desprecia quen quere, sino quen pode. E no meu caso non se pode. Tiven unha agresión dura que acabei no hospital en Lisboa non hai moitos anos, haberá pois 4 ou 5 anos, unha cousa así, nunha cidade como Lisboa, que das máis abertas. A homofobia está todavía na sociedade, igual que o machismo está todavía na sociedade. Ao mesmo xeito que avanzamos 5 pasos, retráense 4. Eu creo que o avance vai sendo en positivo, pero non todo é avance. Dentro da propia mocedade eu vexo que existe unha liberdade que a min alegrame moito, pero tamén empezo a ver tendencias un pouco rancias dentro da mocedade que pensei que xa estaban superadas. Eu a esa resposta podo decir que sí, que non é que me dera igual, pero pasei por riba delo, salvo esa agresión que non pude pasar. Por moitísimas grazas, e aquí acaba a entrevista. Así que, chao. Se non fore de non sere que non fora, jalo de río veis de curral, ese non dare de non del que non modera, crista mollada raspa seca. Non vos din en reparare nas falas que